O pasa que lelo despois de Mercedes Peón é un pouco así, non? Chámase Ir ao muiño con elas. E di: así, tralaralará, imos cantando. Así, tralaralará, imos facendo rede. E facendo e refacendo, imos tralas súas voces. Nas corredoiras escóitase o Ana come pan, Ana come pan, Ana come pan. E a Ana que come o pan após repartir entre outras os anacos. Ana come ollando e escoitando, redonda chouteira o golpe, taca taca ta, taca taca ta, taca taca ta, ribeiranas e contrapasos. Taca taca tan, taca tan tan, taca taca tan, taca tan tan, no ritmo da xota galega. En Alborada, compás de 2x4 ou 6x8, decía Mercedes, mentres a muiñeira nova se acentúa, taca ta taca ta taca ta tan tan tan, tanto que saber desas voces, sen nome, que cantan cantigas de ninguén, e o taca taca tan, taca tan tan que nos ensinan, taca taca tan, taca tan tan, das cales bebemos. O canto vello, adaptado de Lobeira, Antonia de Viveiro dálle á muiñeira de novo, tránsito, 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 transitando os límites, transitando estamos, as vilas e aldeas todas das Galizas dos 80 e de agora. Perduran os versos e agora soa un valse, como unha xota, pero máis lento. Para, barabam, para, barabam, para, barabam. E saímos dar a despedida, imos tocar a derradeira, agora a muiñeira vella que di pa para, pa para, pa para, pa para, e non para, pa para, pa para, pa para, pa para, e non pares. Bravo.